A Xunta anima este verán a preto de 2000 nenas e nenos a comer peixes e mariscos a través da campaña Ti si que es un bo peixe. Uns 25 rapaces que acoden aos campamentos de verán do Concello de Ribeira tiveron hoxe a visita da conselleira do Mar Rosa Quintana, do alcalde do municipio Manuel Ruiz e da tenente de alcalde María San Pedro. Os nenos contaron hoxe co obradoiro da campaña Ti si que es un bo peixe, impulsado polo departamento que dirixe Quintana e que busca concienciar os máis cativos dos beneficios de comer peixe e marisco. Estamos traballando con nenos de 3 a 14 anos, estuvemos xa facendo esta campaña de promoción durante todo o curso escolar e agora continuamos tamén durante o grau naqueles concellos como o de Ribeira que teñen a disposición das familias estes campamentos de verán e é unha iniciativa pois lúdica, onde os nenos aprenden xugando, aprenden cantando. Por desgracia, co COVID, unha das medidas que tiñamos, que eran excursións ao exterior, de que puderan visitar lonxas e portos, de momento non a estamos podendo abordar, pero sí que está pensado tamén en facela e eu espero que durante o curso escolar poidamos sacar os nenos a visitar como é a vida dos mariñeiros, como son os traballos no noso mar, e que se vayan concienciando de que é fundamental na nosa dieta consumir peixes e mariscos. A campaña arrincou no 2010 e a conselleira do Mar afirmou que tamén é unha forma de que os pais coñezan os beneficios do peixe e do marisco a través dos seus fillos. E o que sí estamos vendo, por o que nos van contando os pais, é que os nenos, unha vez que se acostumbran a consumir conservas, por exemplo, nos bocadillos do colexio, logo tamén os piden nas casas, non? E, bueno, pois a idea é chegar a maior cantidade de nenos posibles. Hasta agora chegamos a 150.000 nenos. Este ano estuvemos sobre 2.000 nenos durante o curso escolar e eu penso que agora nos campamentos de verán vamos a chegar preto de outros 2.000, 1.700 ou por aí. O alcalde de Ribeira animou a todos a consumir e mercar peixe e agradeceu á conselleira a súa labor agora de manter os portos do municipio en bo estado. O consumo do peixe é o que fai que o precio tamén se eleve. Este pueblo vive evidentemente do mar. Polo resto, creo que todas as cuestións nas que estamos en estos momentos implicados con Portos de Galicia están salindo adiante. En estos momentos están acabando a obra das Carolinas e próximamente pois espero que outras infraestructuras prometidas xa podan ser presentadas, pero sobre todo, por iso yo agradezco á conselleira e á nova presidenta de Portos. Creo que o máis importante dos portos non son xa tanto as grandes inversións, que sempre sí que teñen a súa importancia, senón o que o mariñeiro e os usuarios vexan o seu mantenimiento diario pois comprometido. En ese sentido, pois cada vez que teño calquer tipo de demanda dunhas escalas en Corruedo, no máis, pois insignificante ou máis grande dos portos de Ribeira, pois sempre somos atendidos. Ti si que es un bo peixe emprega unha linguaxe próxima e a música como código de comunicación, xa que unha das pezas desta iniciativa é unha canción con letra e un ritmo fáciles de memorizar. Outro dos elementos protagonistas é o material didáctico, como as siluetas de peixes que serve para que as rapazas e rapaces aprendan a coñecer e a diferenciar as distintas especies de peixes e mariscos.